agricultores sacrificiales de Abisbarra de Porriño. Este domingo voy a ascender o Porriño Industrial a ver esa mensaje por los jugadores. ¿Qué recuerdos tienen a mente ahora que vamos a acabar este ascenso? Los recuerdos son tantos de tiempos inmemoriales. Eu xa era dos tempos do Celtia e Casulpín, os recordos que teño eu. Pero bueno, así recientemente, digamos recientemente, foi cando o Porriño chegou a fase de ascenso a segunda división B. Un gran acontecimiento. Eu este... Como lembras aquelo? Eh? Como lembras aquel momento? Pois, de apoteose. Foi maravilloso, o público, a xente, os aficionados responderon, enchían o Gran Val, fíjate, si foi importante que a final para o ascenso a segunda división chegou o Porriño Industrial o equipo de Ponferrada, a Ponferradina. Ai, que hoxe Ponferrada. Quero dicir que alegro o Porriño Industrial que está inda que a sería é unha, digamos, un moito, non? A sería gustaríame que tuviéramos en terceira división, porque xa hoxe os terceiros tamén hai que contar que os tempos son malos. Claro que me ve. Por lo pronto vai haber unha competición forte, porque o Batius tamén está en o Portellas, non? Si, sí, van quedar. Foi en tempos de Carlos. Eu desde aquí pido che Nel, como director de Minuto 91, que lle fagas unha entrevista a Carlos Díaz, ou que non lle fagas directamente, pero que penses o que foi Carlos Díaz para o deporte de Porriño, as seccións que tuvo, os bons jugadores que saíron, incluso me parece que hai felicitacións do Madrid pola la labor de Carlos Díaz. Aí está, Monchi Iglesias, invitándonos a que entrevistemos a Carlos Díaz. Buscámolo na súa tenda de deportes en Poliesport, pero non estaba nin na tenda nin polo Porriño. Pero seguro que o teremos aquí para que nos fale da súa estancia no Porriño Industrial como presidente, que votou bastantes anos e tivo o equipo aí arriba nas outras categorías, ademais desta Preferente Sur, onde ahora mesmo está o Porriño de Esteban, que é o seu presidente ahora mesmo. Estas son as imaxes do Porriño esta mañá con o seu reportaxe. Así nos vamos. Domingo ás 5, en Lourambal, o Porriño acadará o ascenso. Un punto e a Preferente Sur. Ali nos vemos.